O Executivo rianxeiro logra a cesión por parte de Portos de Galicia da parcela portuaria anexo ao Auditorio Municipal para convertela en aparcamento público. A cesión do terreo duns 6.000 metros cadrados de superficie será efectiva unha vez asinado o convenio de colaboración entre as dúas partes, polo que o ente público autonómico porá a disposición da administración local a parcelas sen cobro de tasas, mentres que o Concello asumirá as obras de pavimentación e o mantemento do espazo. Para que os veciños de Rianxo gocen dunha parcela que a día de hoxe non ten un uso portuario, non ten ahora mismo a corto plazo ningunha, non se lle prevé ningunha finalidade vinculada con ese uso pesqueiro nin portuario, polo cal se establecerá un convenio de colaboración co Concello para que os veciños de Rianxo poidan a disfrutar deste terreno, facilitar a vida destes veciños e, como non, a Xunta sempre intenta facilitar a vida de todos os galegos, o que está na nosa man, a disposición. Elaboraremos os documentos e formalizaremos ese convenio para que canto antes se poña a disposición dos veciños de Rianxo esta parcela. O rexedor Julián Bustelo agradeceu o xesto da Consellería, que permitirá formalizar un acordo histórico, polo que o Concello levaba agardando dende hai anos. Unha zona que se ven utilizando con esa finalidade, tamén con outras, para, cando hai algún evento particular, etcétera, vense utilizando, pero, como vemos, non está nas condicións máis oportunas de seguridade nin de envelhecemento. O que pretendemos da hora en diante, unha vez conveniada este uso, será, por parte do Concello, adesentala, dotala dos servizos necesarios para que sea empregada por todos os veciños e veciñas, outros persoas visitantes e tamén, por suposto, as persoas usuarios e traballadores do porto para o seu uso, para o seu disfrute, con todas as garantías. Durante a visita realizada a Rianxo, a conselleira Marta Villaverde tamén informou dos avances na tramitación do proxecto de mellora da operatividade do Peirao, que prevé a dotación de prazas de amarre para os preto de 300 usuarios actuais desta instalación.